E agora que nos achegamos ao mediodía, pasamos á sección de dedicatorias. Hoxe temos unha moi especial. Chéganos dende Monforte de Lemos. Quique, que di ser un home felizmente casado, quere dedicarlle a Miriam esta canción de Nino Bravo cantada por Rosario e Diego El Cigala no día do seu 5º aniversario de boda. Que o celebredes por todo alto, que esta noite tedes festa. De por qué te estoy queriendo, no me pidas la razón, pues yo misma no me entiendo con mi propio corazón. Al llegar la madrugada, mi canción desesperada te dará la explicación. Te quiero, vida mía, amor, te quiero noche y día. No he querido nunca así, te quiero con ternura, con miedo, con locura, solo vivo para ti. Yo te seré siempre fiel, pues para mí quiero en flor ese clavel de tu piel y de tu amor. Vivo igual que un niño, te
pide con cariño, ven a mí, abrázame. Porque te quiero, Te quiero, te quiero, te quiero, te quiero, te quiero. y hasta el fin yo te quiero. Queridas amigas, como xa ben todas sabedes, o pasado 19 de maio, con moita dor, morta de medo, marquei un antes e un despois na miña vida. Aseguro-vos que non foi doado, pero non había volta atrás. Sin dicir nada a nadie, cos ollos cheos de vagas, as mans temblorosas. Foi un día longo, pensei que nunca acababa. Preguntas e máis preguntas que eu chorando contestaba. Recordo que quedaba sin alento, porque me doía e me daba vergonha todo o que eu lhe contaba. Cando todo rematou, pensei, eu que fixe? Nese momento, a persoa que máis quero entrou e díxome nun inmenso abrazo, por fin, mamá, por fin. Entón que emprendín que fixera o correcto. Mirándonos aos ollos, dixemos que nos queríamos, e todos choraban. As semanas seguintes non as queren recordar. O peor golpe foi cando tiven que oír caso archivado. Meu Deus, por qué? Nadie me cree, pensei. Ainda así sempre digo, a verdade sei eu, que máis dá? Ahora xa non recibo insultos, ni malas miradas, nin a famosa frase, non vales nada. Parece que agora se enganaron e queren voltar todo atrás. Eu só espero que non haxa máis enganos e pague quen ten que pagar. Sin máis, dígovos que non sei o que vai pasar, pero pase o que pase, eu xa gañei. Teño o ben máis preciado do mundo, que é a libertad. Every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. I'll be watching you. Every breath you take, every wound you break, every smile you fake, every claim you stake, every vow you break, I'll be watching you. Muchas gracias. Jenny, estou aquí da Orquesta Chévere. Non sei se coñecedes esta bonita canción. Vou traducir os versos para que saibades un pouco de que vai. Cada alento que tomes, cada paso que deas, cada movimento que fagas, I'll be watching you. Ei estar vixiándote. A canción di moitísimas cousas que eu realmente non sei que teñen que ver co amor. O amor é, non sei, como unhas gafas de sol que nos poñemos para ocultar os efectos que causa sobre nós.
a verdade que levamos marcada na mirada. Bueno, normalmente sempre me acompaña estas galas un guitarrista da Orquestra Chévere, Richard, o meu mozo, que bueno, hoxe por unha serie de circunstancias que non veñen ao caso, pois aí en torno ás 5 da mañán decidimos que era mellor que non viñese. E bueno, vou facer a actuación ca música en playback, espero que non vos importe. E bueno, despois tamén porque non sodes barbas nin parvos, non? É evidente que veño cun hematoma na cara, que non o fixen a porta dun armario, precisamente, e así eu vou facer saber no xulgado que será o primeiro que faga en canto volte para lá. E o amor, o amor é terrible, non? As cantantes de orquestra moitas veces somos profesionais que nos vemos obrigadas a cantar con arte e alegría pois cancións que o que din son auténticas mentiras, non? E incluso barbaridades. Te compro a tu novia, coñecedes? Que máis adiante di véndela, véndela, ese, non? Bueno, pois chegalle ben, non? Hai un artista que admiro profundamente, Malú, coñecedes a Malú? Toda, de arriba abajo, toda, entera y tuya toda, aunque mi vida corra peligro tuya. E claro, non sei, eu digo, como que toda? Non pode ser un anaco só, Hai, non sei, moitísimas cancións desa historia. Amaral ten unha que se chama Sin ti no soy nada. Sin ti no soy nada, non sei se a coñecedes, que la canta. É como que sin ti no soy nada, non? Pois non, Richard, eu sin ti non soy nada, non. Sin ti son aínda moitísimo máis. Bueno, a verdade, gracias. A verdade que eu pensei que hoxe podería chegar ata o final, e bueno, voume despedir de todas e todos vós con uns versos dunha canción que escoita a xente así máis nova dun grupo de rap que se chama Porta. Ser más fuerte que esa bestia, quiero vivir, quiero vivir. Moitísimas gracias. Unha representación formidable. Estou moi de acordo co día que é hoxe, o que representan. E, bueno, non sei, non teño palabras para decir o que me gustou. Eu estaría disposta a que viñeran todas as semanas, porque me encantou. Pois, mira, é unha forma de atraer público, de, pois, a mellor moita xente da que estaba hoxe aquí, se non fora por este motivo, pois igual non houbera pasado por esta calle. E con ese motivo, pois, encheuse de xente. Era Miriam, que estaba nunha tenda de roupa que se chama Menchu, despois Lola, que estaba na zapatería Aira, e a última foi Jenny, en Milú Ventura, que era tamén unha tenda de roupa. E agora imos asistir a unha escena interpretada por dúas persoas, son unha parella, pero esta escena ten unha particularidade con respecto ás outras, que é un pouquillo interactiva. El malo. Me duele la cabeza. Está caro.
Chama por teléfono, sabe que preparar. Estás preparando. ¿Cómo? Él enfádase, no. Está preparando A ver, vamos para por partes. lo que quiere Ela está na casa e estáse preparando para sair. Vale. Chega él, ¿no? Cariñoso y bueno. Cariñoso. Santito. Un santito. O teu vai ao supermercado. Entón, vamos a ver, quero saber, el que vos parece? A ver. Machista pero suave. En que traballará? Executivo. Un executivo. E despois que cousas pasaron así no medio da escena que vistes que... Ah, Viene muy cansado. A ver, e a chamada? A o chamada. sea que ti que dis que é como que fai un teatriño ou que? Viene muy cansado. Claro, ben cansado, vale. Alguén vos colle vos o teléfono móvil? A ninguén, yo collen aquí. O monta dunha maneira para que Chantaxe ela emocional, que monta chantaxe así de unha maneira para que ela quede na casa. Non crees? É o habitual. Porque se fora unha vez non tería moita importancia, non? Hola, Hola, ¿qué tal? ben, e ti? Bien. Ai, mira, se non traje na cremadeira, por favor. ¿Qué? ¿Vas a algún sitio? ¿Lo sabes? No sabía nada, ¿no? Sí, que se lo podía. Pensaría, pero no dices nada. Pues perdón, que sí que soy dijeron, ¿eh? Son niñas amigas. Ok. Pero que amigas tienes. Ah, no lo empieces, ¿eh? No, no me empeces, tío. Que marchas por ahí sin decir nada. Cuidado. Así como vas, que parece que vas en varios disfraces. Creo que exageras un poco, ¿no? No me exagero, ¿no? Que me parece que no me estás diciendo toda la verdad. ¿Pero qué dices? ¿A dónde vas? Cear. ¿A dónde? Pues aquí ao lado, que damos a Solta Media. ¿A Solto Medio? Son a Solto, Non sei para que tes tanta presa. Para una vez que quiero que as miñas amigas, pues tampoco me parece que se para tanto, ¿no? Como que nunca sabes? Que pasa todo o día na rúa? Eu sí que nunca saio. Que marcho coa noite a traballar e volto coa noite a casa. Non tens nin puta idea do que é traballar. Mira, ¿sabes qué? Que esa saída outro día, ¿vale? O que? Agora sabes. Que igual. Igual parecerá a ti. Pero que non quero que as lerchas das túas amigas vayan por aí pensando que non sei por miña culpa. Vale, mira, non quero discutir. Sí, pero fue un facer a compra. É o meu... Sí. Hola, ¿qué tal? Muy bien. Sí, a ver cuando nos vemos, Bueno, ¿quieres ir por ahí? Veña, pasando ben. Non me jodes moito, Non me do tempo. Pois coa muller. ¿Sí? Hola, sí, ya sé, sí. Sí. Xa, pero é que creo que non me atopo moi ben, vou quedar na casa. Sí. Que pasa, non sabes? Enséñame yo. Non sabes mesmo o que queres, A ver cando te aclaras. Mira, dame la cabeza. Esta idea de usar os escaparates do noso pobo para levar a cabo pequenas representacións que tocasen o tema de violencia de xénero, pareceme que é unha forma moi directa de chegar ao público, se visualiza moito, incluso é participativo en algúns das sesións, e creo que para o que é Monforte, que de alguna maneira somos unha cidade pequena,
pois que é de moito impacto, non? De moito impacto, estou segura de que mañá nos medios de comunicación se falará moito desto. E espero que tamén non solamente da actividade, sino do contido da actividade tamén. Creo que é moi difícil, además, sintetizar, non, en tan pouco tempo o que é o problema da violencia de xénero, e eu creo que acertaron, non? En cada sketch, en cada escena había unha problemática diferente, e eu creo que foi unhas estupendas actrices e actores. No caso da cantante, alguén estaba esperando a acompañala para ir ao xulgado a denunciar, que decir, realmente eu creo que é un traballo estupendo e que é unha moi boa forma de chegar aos espectadores, ao público. Hoje, como Dia Internacional da Mulher, o homem tem que cada dia mais respeitar as suas mulheres, ter mais amor, paciência, ter uma igualdade dentro do seu lar, da casa, em concordância. Unha forma de sacar un problema social que se dá no ámbito privado á parte pública e que axuda a sensibilizar a todo o mundo e a que todo o mundo se posicione contra a violencia de xénero. Creo que xa que a xente ás veces non acude a actuacións que se están realizando sobre este tema, é un xeito de acudir á rúa e que se sensibilicen co tema, non? Pareceme unha iniciativa boísima e, bueno, o resultado o temos co éxito que tivo, non, de público.